bastante directo con as autoridades académicas, gracias a él. A proxección desta escola ten uns objetivos, sobre todo unha mirada posta sempre no desenrolo dos estudiantes e de alguma maneira que podan desempeñar as súas inquedanzas fora das fronteiras. De forma que Antonio Faílde, a escola Antonio Faílde, se espalla por moitos sitios, costa de moito conocer alguna xente, pero, bueno, acabamos acostumbrando, desde logo. E quixera, de alguma maneira, pois, felicitar a familia Faílde outra vez, acordarme, nunca me esquezo deles, porque eu son un admirador a estatuaria de Antonio Faílde. Eu comparo a estatuaria de Antonio Faílde con Vigeland, con un escultor noruego, que é un escultor que fai en granito casi todo, é un mito ali na súa terra. E aquí, por desgracia, estamos nunha terra onde os mitos son de outra forma, son do mercado da televisión, do mercado efímero sempre.